estás? Estabas pensando que tiña guardado na neveira outra cousa. Moi bons días, familia. Que tal? Como andamos? Recortiños de verdura porque imos facer un caldo express para unha cousa. Mira que habrá algunha casa que di: pero este tipo está todo o día facendo caldos. Que lle pasa? Que é caldeiro? Non son caldeiro. O que son é moi listo e doulle sabor ás receitas para meter medo. E por iso, hoxe imos facer un caldo diferente, pero basicamente non diría nin caldo, vale? Diría que é unha auga con sabor de verdade, churruscadiño. Hoxe imos facer uns tallaríns con luras e unha salsa de amêndoa. Entón, xa sei que non vou fallar, porque a xente gusta de moito a pasta, pero que ademais, se temos un produtazo como o de hoxe, é casi imposible que algo salga mal. Mirade, recortes que temos por aquí, uns chícharos, temos amêndoas tamén por aquí para facer esa salsa, temos os tallaríns, chámanse tagliatelli, vale, pero non yo digas a ninguén. Tallaríns, tallaríns, os italianos saben do que falo. Por aquí temos unha lura rustrosa. Temos, é que tan bonita, rustrosa non, lustrosa, a ver onde estamos. Bonita, brillante, fresca. De feito, ahora digo unha cousa, unha peculiaridade. Algo de allo, azafrán e tomates hidratados cun pouco de aceite. Moi bons días, Lidia, como estás? Bons días, Iván. Que tal? Moi ben. Como me ves hoxe, Últimamente veño moi colorida. Últimamente, é que, mira, mirei así, fixe un arriba Fome para baixo vindo un pouco arriba. No, como non? É que sabes o que pasa? Dixen yo outro día que lle quedaba ben o color, e mira, xa non para, Ahora ben colorida por todas partes. Ah, de ser por eso. Ademais, ten tamén uns pendientes que estou aquí ahora mirando, unhas boliñas ben bonitas. Vas combinada, pero total gama, Non está cheo, somos xente de nivel. Home, logo. Eso é verdad, eso é verdad. Xente de nivel e con receitas de nivel, Claro. Mira unha cousa que teño aquí, a que hai algún que está na casa pensando: mira, este tipo dixo unha atrapallada fai un momento. Non é unha atrapallada, é a ver quen se deu conta, porque hai unha cousa ben bonita con este ingrediente que outro día traballamos con un que estaba totalmente deshidratado, non sei se os recordas, vale? E que metíamos en auga para hidratar, pero este xa ben hidratado, é outro tipo de tomate, e dixen hidratado con aceite. Que tes que dicirme diso? No, hidratado máis aceite está ben. Non estaría ben hidratado en aceite. En aceite. Hidratado con aceite, bueno, tampouco debería, porque con aceite hai que hidratar. Como interpretes. Exacto. Hidratar é sempre con auga. Hidratar é con vale. Isto, hai xente, entendo que terá seco, hidrata, o sea, despois hidrata e despois consérvao en aceite, que é como comprei eu, vale? Conservadiño en aceite. Xa ten unha historia. É porque hai xente que intenta, escoita ben, hai xente que intenta, porque o sei, Que? hidratalos en aceite, metelos e a ver que lles pasa. Eso non funciona. E non, xa che digo eu que non che vai pasar na vida, na casa non intentes, non intentes. Pero mira, o aceite non se mete aí. Claro, como se ti te queres hidratar con aceite. Proba a beber aceite a ver que tal te hidratas. Vale, mira que boa. A nutricionista sempre fía un pouco máis. Marcos, escoita, sigue facendo. Podes esperar un século máis, non van hidratar. Pero o importante é que teñamos produtos sempre para facer moitas cousas. Mira, hoxe o que imos facer é con un par de recortes de verduras, un caldiño express que xa dixen a xente que non era nin caldo nin era nada, vale? Porque o que vou facer é coller as aliñas desta tal, as aletas desta lura hermosa, fermosa non, o seguinte, mira, ven aquí. Xa verás. Unha cousa que quero que vexades. Vou coller xa varias cousiñas, mirade. Isto por aquí, isto por aquí. Un segundo de nada, collo algo de auga, porque claro, caldo sen auga tampouco, igual que hidratar, sen auga tampouco vai. Vale, que quede claro para todo o mundo. Igual que non se poden facer caldos en aceite. Exactamente. Eso é outra cousa. Bueno, mira, hai unha cousa, isto sí que podo comentar. Fai tempo, lía dun tipo que, non sei, Xapón creo que era, que é un erudito da cociña, fai moitísimas cousas tal, bueno, pois é un estudioso. En realidad hai moita xente que lle gusta o laboratorio tamén na cociña. E cando chuchaba nos aromas das cabezas dos lagostinos, por exemplo, ou dos crustáceos, o que facía é meter unha parte de aceite e unha parte de auga, por tema de liposolubles e hidrosolubles, que ti tamén saberás. Entón, que había ingredientes ou moléculas ou sabores dentro da mesma cáscara, vale? Que iban para o aceite e outros iban para o caldo. Despois facía o de esperar, vale? Para decantar e collía o aceite cos seus sabores, os liposolubles, e collía a auga cos seus sabores, os hidrosolubles. Ollo,
que estamos aquí metendo tal, pero que isto Está moi ben plantexado. Vale, mira, claro, a mí non se me ocorrería na vida, vale, pero que non podo facelo todo ben, tampouco, entendes? Vale, importante por aquí é coller un pouquichiño de aceite e desver que cousa tan sinxela, Porque ya ímos facer cousas aquí, esa salsa de amêndoa que che vai encantar a ti, estou seguro, porque xa che vou... É unha combinación ben curiosa, Pasta calura ca améndoa, co guisante. Améndoa, o guisante creo que é o momento, podes, mira, un espárrago trigueiriño, por exemplo. Entón, que, neste caso, ese chícharo vai dar tamén ese toque guapo, vale? Entón, a min, en ese caso, parece que é un ingrediente que lle vai moi ben hoxe. Ese de, te das conta cando fas unha caldeirada moitas veces, ou cando fas un peixe, aquí en Galicia, o chícharo é presente case sempre, vale? Mira, aquí, o que facemos, recortes un segundiño de nada, vamos a empregar esta tábua que realmente tal, imos facendo así, como simplemente o que queremos é que rustran un pouco, vas flipar, Mira, mira que cousa tan sinxela, cabaciña, cabaciña. Bueno, quero que queza, vale? Aí. Esto, aí. Aí pasou algo, De aí non cae. Non cae máis, E agora vou meter así para un lado, perfectamente. As sementes, como é para un caldo, vou no coar, van para aí e non pasa nada. Pero aquí ven o máis interesante. Mirade, vamos coller isto. Maravilla. Vale, Lura, se estivera, sinceramente, se non fora unha lura da ría e que fora fresca e tal, este brillo na vida consigues isto. E de feito, como xa comprei onte, xa non fai unha cousa ben bonita que cando a colles na praza e lle das así un cañonazo, móvese e ainda están as moléculas, o sea, teñen un nome, non sei como se chama agora o tema dos cores de tal, pero vai cambiando a cor con un simple toque, é increíble. Que será parte do sistema nervioso mellor da lura. Moi posiblemente, pero non sei se tal sistema nervioso realmente ou directamente que ainda están esos non sei que da cor como ainda postos aí. Mirad o que estou a facer. Vou coller directamente que non quero que se me vaya toda a pel, vale? Vou coller esta parte das aletiñas, así, vale? E vou unas tostar, vou deixar esta parte ben bonita para despois outra elaboración á prancha. E isto que se pode comer e que eu vou comer, quero tostar moito, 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 como rustrir aí xunto cas verduras. Para cando falábamos desa relación de mallar, vale? Meter agora moita cor. Esta pel vai dar cor a ese caldo, pero sobre todo esta sustancia, esta prote, esta calidade máxima dos nosos mares, o que vai dar é sabor a esa auga nun segundiño. Mirade, aquí, para un lado, e mirade con que pouco imos facer de seguido unha auga que xa non ten nada que ver. É como colles a auga da villa e dis, isto, pero máis. A auga é peculiar, a min pasa, non sei a vos. A auga, cando a tomo fría, préstame, sábeme, como en plan, teño sede, sábeme, pero se a tomo medio quente... Eu sempre bebo todo ano auga fría. Pero... Todo ano, é que senón non me quita sede, non teño sensación de que me quita sede. É unha infusión, sí, o sea, eu que sei, calquera, unha mentapoleo, unha historia... Mira, ainda podo todo. Pero auga, digo, pero como pode ser que un pouco de temperatura, como cambia a nivel tamén palatal, vale? Isto vamos a deixar por aquí, para dentro dun anaquiño, e así agora non se estorba. E o que facemos nós, directamente, é coller esta tixola e coller isto tamén, porque dentro dun pouco, moi seguramente, imos poñer auga a ferver, ron, porque a pasta tamén se ferve en auga, non en aceite. Ai, Dios mío. Bueno, como ves a receita logo, Lidia? Pois mira, vexo a ben. Sabes que lle engadiría eu, adiviña? A ver, que lle metería... Hombre, sí, algún verde máis por aí. Sí. Así uns cogomelos, unhas... non sei. Non irían nada mal os cogomelos, esa tamén cho digo. Así, en serio. Mar e montaña. Vale, non, pero en serio, porque de feito que xa é algo que se pode facer e que se fai, pero que é interesante uns cogumelos, un pemento, podería ir tamén un verde, incluso batal, uns espárragos, como dixen antes, medio tal. Que pasa? Que, bueno, hoxe imos facer desta maneira, a ver que che parece o resultado final, que agora xa estou eu sempre. A ver, encende, home, viña. E, por certo, a modo recordatorio, que xa o comentamos, pero hai xente, sempre hai xente nova, que a pasta non é algo que debamos evitar, non é algo que teñamos que escapar. Si queremos mellorar a nosa alimentación, priorizaremos o uso de pastas integrais. Pero nin está prohibido pola noite, nin algo que hai que escapar, nin tomar só unha vez a semana, nin ao mes, vale? Que son moi propio da cultura dieta. Vale, pois isto, eu xa sei que máis ou menos é importante e que só soles decir, pero non é demais nunca que o repitas. Cuidado que isto está empezando a quedar. Unha cousa, compañeiros, podemos ensinar, e quero que o vexas, Ora vou non remover un pouco, se o removo non salta, así que non te preocupes. Mira o cor desa cebola, por exemplo.
Vale, tostado aí tranquilamente. Mira as cores desas aletiñas, vale, porque é importante. Mirade como miramos o que estamos a facer, vale? Estos sabores é o que agora está como ese aceite collendo unha cor diferente e como esa auga, de repente, vai coller todo esos saboriños e imos ter xa ese caldo que vos dixen nun pim-pam. O primeiro que imos facer tamén, auga fervendo, que as temos para a pasta, temos eso por aí, imos coller unhas amendoas, vale? As amendoas quero torralas un pouco, vale? Nun chisco de aceite, neste caso. Así que, bueno, primeiro vou nas torrar, xa veredes o que vou facer. Mira, collo por aquí, e collo por aquí, vale? E vou facer montar este chiribello. Vale, unhas pouquiñas. Que os feitos secos tostados ímolos dixerir mellor, pero non é que non se poidan comer cruz, podense comer cruz. Van a resultarnos máis dixestivos torrados. Vale, torrados. Mira, pois eu fago cousas e eu directamente, mira, gústame a combinación, porque eu penso no sabor e ti na outra, fusionas, eso fusionas. E mira que está acabando de quecer aquelo, vamos meterlle un chisco de auga e xa vamos ter prácticamente o caldo feito. Mirade, isto para aquí, isto ben arranxadiño aí, isto, este trebello a ver como me vai. Isto aquí, agora sí, veña, témolo. E o que fago é un chisco de sal e auga. Aquí unha cousa é tostado, outra cousa é queimado. Veña, vamos para dentro. Isto, maravilla. Aí estamos. E se lle botáramos, escoita aquí, pouca auga, non máis. Máis que suficiente. Se lle botáramos aquí un chorriño de puñac antes, eso sería unha auténtica maravilla. Encántame o sabor que lle deixa aí tamén así esas madeiras, esas curacións. Vaña, por aquí. Vamos, de novo, nós. Hai que facer fariña. Non teño fariña de amêndoa. Tedes un aparello dos meus. Unha fariña sen glute. É rica en calcio, ollo, que para a xente que non consume lácteos pola causa que sexa, pois a amêndoa é rica en calcio. Maravilla. Calcio pos osos, que non está no leite solo nos lácteos, está tamén nos froitos secos. Como que non? Vale, veña, isto, vamos a ver como está. Bueno. Xa me dirás ti, se vai ou non vai. Isto por aquí, isto xa remexido por aquí, e mira o que fago eu. Vale, o primeiro, tamén, ter aquí un pouco desto. Isto, por se acaso, eu creo que xa non vou precisar, así que vou meter por aquí. Vale, un pouco de azafrán. O azafrán, según ferva isto, en 2-3 minutos ímolo meter aí e vai infusionar, pero con isto xa apagado, vale? Infusión de azafrán, ben de cor, ben chulo, e vamos por aquí. Con isto, vale, temos unha fariña perfectamente posta inicialmente e, como estábamos a dicir fai un momento, o que vamos a facer é torrala un pouco. Polo tanto, lume pa esta tixola, perfecto, e torramos un segundo. Ou poderíamos empregar a amêndoa torrada xa, si temos, non? Evidentemente. E se non torra a amêndoa, isto vai pasar igual, o sea, vai sair, Que pasa? A amêndoa un pouco máis sequiña, despois para tal vai dar ese sabor. A mí ese sabor gusta máis. Cambia totalmente. Tostado. De feito, vou dicir unha cousa que igual non debería dicir. Vale? Ou igual sí, non pasa nada tampouco. Pero a min, se lle boto un pouquichiño de sal, é que me... ¡Bum! Sai o sabor para arriba, Claro, sale un potenciador de sabor, claro. Pero brutal, pero sobre todo neste tal, non moito, pero un chisco de nada, quítelle un pouco ese dulzor propio, non? Da amêndoa, e pareceme que queda maravillosa. Agora, moito cuidado sempre, Moito cuidado. Cando digo moito cuidado é isto, miro para ti, falo un conto, falo contigo, digo unha historia tal, se está queimando. Bueno, queimase, pero seguro. Así que, agora, teño aquí lume, e teño ese caldo, que creo que vexades unha cousa. Para que isto vexamos que non hai trampa nin cartón, que moitas veces, como vamos a un chisquilichasqui, un dirá, sí, home, aí fixeches tal, cambiaches, mira. Mira. 4 verduras que teñamos na neveira, nada máis. Unhas aletiñas que eu, cando coe, vou comer, xa cho digo tamén. E mira a cor. Mira esa cor. Mira esa cor, por favor, que quedo calado, porque moitas veces a xente di é que os caldos non son tan fáciles de facer, É que unha auga con sabor cambia moito a receita. Caldo. 10 minutos. 10 minutos levamos, Veña, seguimos aí, non vou precisar prácticamente nada máis, vou apagar ese lume, e, por suposto, vou a empregar o que vos dixen. A infusión dese azafrán vai para dentro, vale, removo un segundiño de nada, fixademos como fago, ese cor ainda cambia máis, porque despois dicías, foi o azafrán. Non, o azafrán tamén vai dar máis cor aínda. E deixamos aquí un anaquiño, ok? Seguimos rustrindo nós nesta historia e o que fago eu, nada, esperar
5 minutiños máis. Meter isto, sobre todo que empeza a ferver para meter a pasta, isto que infusione esos 5 minutos, empezamos a remexer todo e acabar a receita, que quedan 4 cousas, pero moi importantes. Chisquilichasqui, e estamos aquí, vamos. Veña, que iso está, era un nada. Vide por aquí, mira, esta cor. É importante, tela un pouco presente. Non podemos sacar tons moi tostadiños, moi negros, porque entón non só é as que dis ti a veces das crilimidias. Crilimidias, eso sonoume a outra cousa, crilimidias. Bueno, pues eso, as hortensias. Aí vai. As hortensias, non pasa nada. Colle, mételle unha lavada ali e metemos tal, vale. As hortensias, as crilamínidas ou o que sexa. Esas cousas que cando se queiman... No, a crilamida está presente en alimentos que levan amidón. A amêndoa non leva amidón. Vale, non dou unha, macho, menos mal que está Lidia aquí. Eso, tostadiño, amêndoa, tranquilamente. Isto fervendo. É unha anécdota para rir un pouco cos da casa. Resulta que hai xente que o miolo andalle moi rápido. Xente lista, non? Listísima. E cun plazo, escoita por qué. Resulta que fai pouco estaba falando cun colega e dime, vaya fraude. O qué? Pois nada, que collín estos niños de tallarís, vale? E de repente puxenos a cocer e non quedaron con esta forma. Mamalón! A ver, Marcos, pero que che pasa, tío? Pero vamos a ver, como che vai quedar con esta forma? Escoita, que pasta está deshidratada, a que falamos sempre, coce, fai así. É verdad que na súa defensa, que era bastante xoven, dixo, home, mira que cousa tal. Non tanto Esther, que o que fixo foi cocelos un minuto para que quedaran así. Porque o primeiro niño non de tal. E despois dixo, sí, pois a min aguantan a forma, pero quedan cruz. Madre, Dios mío querido. Hai que cociñar máis. Ai, Dios mío querido, non ves que os tache vos tamén se aprenden cousas, tamén ris. Na casa ten que haber de todo. Mirade, presiña de sal. Bueno, vale. agora estou facendo unha pregunta. Sí. Realmente compensa venderlo neste formato? Non ocupa máis volumen? Non ten moito sentido. Cal é a finalidade de vendelo así? Estou a pensar. Enganar, seguramente. Non, sabes por qué? Porque antigamente facíanse nas casas, as aboas, as nonas italianas, as máis e tal, avós tamén, e facían porcións individuais e, como era pasta fresca que iban sacando, iban facendo a súa forma. Agora, a nivel industrial, non o sei moi ben. Bueno, para calcular a ración sí que máis pero está ben para tal, mira, 3, e xa comemos tal. Sí. Por exemplo, vale, isto fervendo a machete, como sempre, e botamos. Aí, veña que no equipo somos uns cantos e despois pasa o que pasa. E isto vai cocer máis ou menos 6 minutos, vale? Non máis, eu creo que non me quero pasar tampouco. Veña, imos por aí, así. Perfecto. Eso poño por aquí, vou no tapar, e agora ven un pouco esa maxa da que che falaba. Varias cousas, Varias cousas. Unha, se facemos un pequeno truco que ides flipar e vai vos gustar. Teño isto aquí. Vou facer isto. A ver, porque estaba pensando, mira como vou... Cólleme un coador, aí. Xa verás que cousa tan xinxela. Mira, coador, vale? Perfecto. Teño isto aquí, que agora vamos a meter xa lume tamén aquí. Cuidado con non queimar absolutamente nada, que aquí ven a empezar aquí a machetada. Eso é, porque o máis importante, este coador, este caldo, con azafrán e con todo esa salsiña, vai para a améndoa. Vale? Por lo tanto, isto creo que se coza un pouquiño. Isto despois ímolo triturar e vai ser esa salsa da que falábamos. Vai quedar con ese saborazo, despois con ese tomate, con ese todo. O caldo da luna camendo. Ti pensas que isto non vai quedar ben ca pasta? Non, penso que queda ben. Que isto é increíble. E agora, unha cousa que vou facer, como esa auga estaba a ferver, que temos aí, eso que non ten hoxe que che pasa, cociña. Mete aí, ó. Aí o tes. Vale, vamos a facer unha cousa. Imos coller un pouco desta auga e vamos a facer o seguinte. Mira, escaldar in situ, sen problema ningún, isto. Mirade. Vale? Porque temos auga da bondo. Fora, eso que siga fervendo, metemos eso por aquí, mirade isto, 1 minuto, 2 minutos, segundos, 3 segundos, 4 segundos, e temos o noso chícharo perfectamente hidratado para meter xa na tixola perfectamente e fora. Hai xente que agora sabes o que faría? Meter ao gaxeo para conservar ese verde, pero mira como quedou. Quitamos toda esa historia, facemos as nosas cousas ben feitas e temos xa máis ou menos isto listo. Veña, isto para min. Corto este historiete e miro o que facemos. Isto, máis a lura. Teño todo máis ou menos. Isto que empeza a cocer que faga das súas tamén, que temos que tal. Isto ten que empezar a ferver outra vez listamente. Veña, pois o que fago eu é
coller un wok no que empezarei a facer todas as demais cousas. Isto para ferver vale perfectamente aquí e o wok ten que quecer un pouco. Veña, imos facer unha cousa. Eso que empece a quecer ben, listo, e agora. Temos que relar isto con un pouquichiño. Allo sempre sabor, vai ir ao final do todo, pero temos fatal. Eso é. Xa verás, vou non poñer do teu lado, se che parece, e non che importa, porque agora preciso empezar a cortar a lura. Así que, mirad unha cousa, vou cortar a lura, vou empezar a que eso empeza a ferver. En un chisclichasqui, nun minuto, voulle dar unha forma bonita a isto. Imos facer unha cousa que é sempre abrir e mirar como estaba de limpa. Neste caso, quitamos eso que estou a meter agora, ves? Porque unha cousa importantísima para facer unha lura a prancha, sabes o que é? Que este seca, seca, ben seca unha prancha así, aí tes. Hai moita xente aquí no mundo. Ter unha lura, ter unha prancha. Hai moita xente aquí no mundo que está por estar, ó. Digo eu. Vale, o máis importante, verdad, ademais de que este limpiña, que este moi seca, así que deixadme secar ben, moi ben, esta luriña. Sempre eu convídovos a que fagades co papel de cociña e vimos nun anaquiño para pasar todo. Chisquilichasqui, estamos aquí. Aquí traballa todo o mundo, Como que non? Veña, dalle Lidia, veña que nos vamos para casa, que temos que acabar a receita. Ah, sí, pues sí, eso é. Vemos isto por aquí nun segundinho. Como ves? A ver, está perfecto, dalle un pouco máis, se tal, un nada. Sobre todo, o máis importante, probar, como casi sempre. A ver. Con ese caliño que fixemos e con esa historia, creo que non vai pasar nada. Estamos aí, vamos, afiados. Perfecto. Mirade, lume, ben forte. Si ou que? Isto, sequiño non, o seguinte, e facemos esa traballada. Mirade, eso é. Cousa bonita, cachos que nos gusten, un pouco de mordida, eso é. Hai xente, a veces fago como medio espaguetis, eu tamén. Mira. Calura. Sen aceite, Sí. Mirade, xa verades que cor. Cortas así? Sí, exactamente, super finiño. En serio, Encántame, pero claro, a xente despois di, claro, menudo flipao. Pois entonces non quero que me chamedes flipao. E o que fago é o seguinte, mirade, corto en anaquiños, en mantas, en triángulos, dame igual, pa dentro, e agora sí que vou lletar ese pouquichiño de aceite que precisa, isto para aquí, isto tamén, por suposto, mirade, isto, casi o vou deixar así, para despois de... Non, os grandes non. Os grandes non os deixo, pero así as patiñas tamén. Non estou tolo, Estou facendo aí o que máis ou menos quero. Moito calor, moito calor. Esa codia que imos facer agora é maravilla pura e dura. Seguimos con isto, así. Veña, e agora mirade o truco final para esta historia. E de flipar. Vamos, collemos isto. Limpo un pouco as maus neste trapiño húmido que teño, que é perfecto. E agora, chisco de aceite por aquí. Veña, empeza a mover un pouco. Mirade que non pasa absolutamente nada cando temos algo de calor. Ven para aquí, mira esos tostados. Non se pega? Non. Se hai ben de calor, se ven así tal. E agora chega o mellor e de todo. Temos isto, chícharos, temos isto tamén e temos un pouco de aceite. E estes que hai que cortar xa, que vou facer. Mentras non movo eso, xa verás. Aquí, corto un pouquichiño o tomate. O tomate non precisa máis que tal, isto pode ir unha tosta xa. Está hidratado, ten o aceite, ten sabor, pero vai nos dar sabor tamén nesta pasta. E o que fago, así, outro máis, que ben o leva. Veña, perfecto. O que fago é deixalo aí, desta maneira, chisco de aceite agora sí. Escoitada a música. Empezamos a mover un toqueciño, isto está prácticamente para comer, pero precisa a nosa salsa, a nosa pasta, o noso tomatiño e, sobre todo, un pouquichiño de allo. Así que metemos ese allo rapidamente en riba, que non toque na superficie agora, vale? Importante. Epa, porque se toca moito tempo, queimase. Veña, perfecto. Cólleme ese outro. Eso é, vaimos pasando directamente. Collemos, meto tamén. Aí, relamos rapidamente nel. Non te me vayas. Mira como se quere ir. As prisas non son boas, facedeme caso. E agora, lume, moi bonito. Ese allo, ese todo, sabor por todas partes. Un toqueciño, ides flipar agora, que non o sabíades, pero isto mola moito.
un toqueciño de vinagre. Xa veredes, isto por aquí, aquí, toqueciño de vinagre tamén, toqueciño de aceite último, e empeza a nosa última bailada. Aí o tedes, mirade, tacatá, tacatá, eses chichariños, tacatá, empezamos a traballar como nos gusta a nos. Temos xa a base, isto que? Antes decías que non había verde, hai verde, ou que? Ese toqueciño de vinagre polo peixe, e a min encántame con esa amêndoa que vai vir agora, ese toque nada máis, pasta pa dentro, mirade, eso é, todo ese toqueciño, e por suposto, agora, para poder acabar o prato e non parar de traballar, toca a salsa de amêndoa. Veña, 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 amêndoa e azafrán, Que pasa? Agora vamos a encontrar ese toque cremosiño, vale, non nos pasamos, esa pasta que sempre deixo 2 minutos por debaixo de cocción, vais a acabar de facer aí, se precisaba auga da cocción e tal, temos caldo, temos aquí, temos de todo, non pasaría absolutamente nada. Así que, directamente, o que fago é seguir, como din os italianos, manteigando, e facendo o que fan todo o mundo, empezar a preparar o corpo para empezar a zampar. Chisquilichasqui, estamos aí, veña. Hoxe cociñamos tallaríns con lura e salsa de améndoas e azafrán. Comezamos tostando uns recortes de verduras xunto cas aletas da lura, cubrindo de auga para facer un caldo e engadir o azafrán. Ao mesmo tempo que poñemos auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante. Por outra banda, procesamos ben as améndoas para tostar nunha tixola cun chisco de aceite e logo engadir o caldo xa feito para triturar a salsa ata que quede ben fina. Agora nun wok salteamos a lura cortada en anaquiños, engadimos un par de allos relados xunto cos chícharos escaldados, os tomates secos, un chisco de vinagre, a pasta xa cocida e a nosa salsa mesturando o conxunto. Só queda empratar e trae garfo que comeza a papatoria. Maravilloso, Bueno, vou cho dicir eu. Xa empezamos. Escoitade, na casa, tomatiño, podía estar ou non. O que non pode fallar é esa lura, é esa pasta ben posta, ben cocida e, sobre todo, a salsa de améndoa, que lle dá ese toque espectacular. Un caldo que foi un pim-pam e empezamos a comer pasta con luras en salsa de améndoa e azafrán. Non está che bo. Aburiño!